son José Suárez Mariño, nacido aquí na parroquia do Ío, concello de Cangas. Me dediquei á construcción durante toda a miña vida hasta o día de Dios, que eu estou jubilado. Bueno, pois foi por unha casualidade, facendo unha obra, hai un terreno aí en Pinténs, encima dunha playa, pois íbamos facer unha xabola ali para uns señores que eran forasteiros, que eran de Vigo. E ao empezar a excavación, ao pouco de empezar a cavar, empezaron a salir materiales, cerámicas, muros de pedra aquí. Entón me parece raro aquilo. E comuniquei aos donos, antes de poñer cementación, de cementar e botarlle cemento en riba, que era unha pena que non se mirara o que hai ali. E eles foron moi interesados tamén por o tema, e foron personalmente eles ao Museo Pontevedra a levar unhas muestras do que se topaba aí, que eran tégolas unha cubierta dunha construcción romana, e algúns cachos de trozos de canecillos de cerámica. E para eles foi unha vila, para volleron a acabar aí. Depois aí veu o museo, viñeron os arqueólogos, fixeron unhas cartas, unha excavación. E cando miran o que saleu aí, pois a obra que íbamos a facer, o traballo, se desplazou hacia outro lado, na mesma finca, para que quedara aquilo ali salvo, non? E se excavou aí, fixeron un reconocemento do que había, e aí se reconoceu que efectivamente que era unha vila romana. Despois, que a arqueoloxía xa me buscaba a min. Xa iba por calquer lado, se iba saliendo arqueoloxía, tanto en gravados rupestres, como machadas do paleolítico, como machadas do neolítico, como yacimientos inéditos, para todos, casi todos, porque aquí non se conocía nada, excepto as salas de Nerga, de Donón, que foran para Vigo. Pero despois eu topei outra remesa en outra zona do Facho, na caída do Facho. Entón, din conocimientos ao museo e me dixeron que a recollera, que isto será, estuve aquí na casa, aquí nesta mesma sala. Pero había o problema que non sabía onde estaba situado o santuario, porque esas salas aparecían abaixo nos muros das fincas, a 100 metros da cumbre de arriba, ou máis, vestidas polos muros das fincas. Eu fui por unha zona onde non foran os anteriores, que viñeron unha queima, un incendio grande, e quedara unha zona cara ao sur do Facho, na vertiente ao sur, e ali non foran a buscar, nadie topara nunca nada ali. Entón, a consecuencia daquele incendio, topei ali 7 ou 8 horas ou máis. Estaban todas aí ao pé do muro, caídas, só había que darlle volta para mirar as letras, porque non estaban en nada, non houve que excavar ni nada, estaban tiradas, pero estaban en medio da maleza, e a parte da xente ali, ao desconocer, nunca se preocuparon. Entón, bueno, contactei co museo, me dixeron que a recollera, que isto será para aquí e tal, pero había que buscar onde estaba a orixe do santuario, onde se podían, porque de baixo para arriba non podían ir. Seguro que tiña que vir de arriba para baixo, como se demostrou. Depois daba varias voltas por ali, sen cando pasaba o tempo, aunque non fora a buscar nada, pero iba, me gustaba ir ali a mirar a zona que aquela, as vistas que ten o Facho, tal, pero me daba así. Un domingo, máis aos domingos pola mañá, polos días da semana tiña que traballar. E me topei pasando por riba de uns escalóns que había para subir, chegando a onde está a garita. Se me ocurre darlle volta a unha pedra que estaba así como de escalón, unha cerámica, todo largo, completa, coas letras todas con toda a epigrafía, todo. Entón, bueno, aquí ten que estar a orixe. E despois foi onde acabaron e saliu todo que se conoce xa, que están, bueno, xa se sabe por as excavacións que se fixeron aí. Eu penso que aquí pasaron os 4 museos de Galicia, os directores que eran, pero falando dos anos 70. Bueno, o primeiro hallazgo foi no ano 74, da vila romana de Pipín. E depois, a continuación deso, pois estamos sempre relacionados con... Eu sempre tuve unha relación con museos. Bueno, máis ben eles viñan por interesarse o que había aquí
non era porque vamos, daballe con hallazgos e eles viñan a observar, a comprobar, máis que nada. O meu fillo, pois, naquele tempo estaba no instituto, estaba no mesmo estudio en Pena. E, bueno, pois allí foi directamente a idea, o interés por o tema da arqueoloxía. E o que eu tomou bastante relación con o Museo de Pontevedra, García Alén, que apoiou moito, Figueira, que estaba o director, bueno, ele tiña relación con todos, pero claro, ele estaba estudiando e eso lle iba ben, lle interesaba. Bueno, hasta aí podo dicir, despois, xa cando se licenciou, pois, xa ele xa colleu as riendas do tema, eu só lo facía como que botaba presa. Home, que iso que é moi positivo, porque era moi desconocido todo. Estaba todo a ver algo que non sabía, se conocía algo, pero moi contado, ¿no? Excepto as aras de Donón, algún grabado rupestre e tal. Que despois sobre cerámica, sobre asentamentos de como paleolítico, neolítico, campaniforme, cerámica peña, e eso foi todo descoberto a partir de, bueno, de máis ou menos desas fechas que empecé na actividade, vamos, que se me meteu, bueno, como eu traballo na construcción, a facer excavacións, a ver que era a obra que iba, pues sempre tiña precaución a ver o que salía. E con ese motivo salou aquí abaixo en Lavapiés, llamamos, o yacimiento, que é moi importante tamén que foi, encima da praia de Arneles, aí. E tamén facendo unha casa e tamén lle di un pouco de lata aos propietarios, non? Porque eu mirar que salía toda cerámica ali, que era tan importante, unhas machadas e algo así. Parecíame mal que lle botaran hormigón encima sin dar a conocer o que había. E pois tamén o Museo de Pontevedra se deu conocemento, os vellos estuveron moi contentos, informaron e non lle preocupou de que viñan, tampouco se lle molestou de que a obra non se fixera, pero quixeron, tamén tuveron un gusto, o placer de colaborar, non? Aí estuveron cavando aí, indo unha temporada, sacou todo o que había, o que se podía ver, tamén se podía prolongar máis, pero non pensamos ben, é unha zona, un sitio máis ben de temporada, debía ser, non? Porque esa mesma cerámica que deu aí, esa mesma cultura, atopei tempo máis tarde nos altos, no centro, onde está a antena aí, e no monte ese encima do Aldán, que se chama Mesa de Montes. A mesma cultura, a mesma cerámica que había aí, apareceu tamén ali arriba. Eso tamén era inédito. Eles pasaron as excavadores por aí cando fixeron os cortafogos e deixaron todo aí. Aí atopei un puñal de bronce. Topei un día un cacho e foi ali a un ano, topei outro cacho que correspondiente desplazado, porque a pasar a máquina excavadora rompeu-no e pasou-no, desplazou-no, pero como llevan arriadas, era algo como era costaneira, o terreno era así de costa, e as riadas foron deixando todo descoberto ali, cerámica, punta pala, puntas de flecha, esas que están aí son dali todas, esas puntas de flecha que hai aí. Bueno, así foron se dando. Hombre, antes de meter unha excavadora, pues, facer unhas catas ou facer algo, meter porque por aí, hombre, se non pasara esa excavadora non se sabía ainda nada. Tamén hai que reconocerlo. Que pudo destruir algo, pero ao mesmo tempo descobreu que hai, debe conocer. Porque a mí sempre me decían que non se podía cavar. A mí me fastidiaba que se eu iba a facer unha casa ou unha obra, ou que cavar unha cementación, algo, e que se topaba algo que non podía cavar. Como non vou poder cavar? Si teño que cavar porque teño que facer a obra. E se nese momento se aproveita para descubrir un yacimiento, pues, penso que benvido sea, non? Así me pasou, pero moitos calinos, para non perjudicar os donos. Pero se non por aquí dase cerámica, dase yacimientos, material arqueolóxicos, pero que desde Limens hasta o Facho, aquí está por todos lados. O ven en machados, en
petroglifos, que os hai tamén espallados por aí, por todo. Cerámicas, onde se queira que se cabe, casi, bueno, non en todos os lugares, pero todo que a zona que está debaixo da area, todo, desde Nerga hasta todo aí que se cabe debaixo da area, e salen materiales, todo. Ese foi habitado desde antes que se cubrira con area, todo eso. Porque dá varias culturas, aí dá o campaniforme, está a cerámica peña, dá o neolítico, dá o paleolítico, das machadas. Hai 3 ou 4 machadas que son dai da zona de Viñó. Daí da praia do medio, sabes que Aremeán, chamase. Aremeán, nombre antigo. Ahora chamamos a praia de Viñó. Aquí son 3 playas, non? Pero aí encima hai un corte estratigráfico destos. Aí topei 3 machadas. Esta, e algunha máis que hai por aí. O sea que eso estuvo habitado desde tempos remotos, ¿no? Da prehistoria, pero atrás de todo. Hombre, sempre me gustou o arte, sempre me gustou. De neno, para mí a escola, a mellor onde se sacaba máis notas era a historia, non? Que sea a historia sagrada, a historia de España, a historia estas cousas, pero o facía pero porque me gustaba, pero non porque fora a practicalo, ni que fora a toparme con nada. Despois ocorreu todo isto. Referente ao arte escultórico, se queres chamar algo, pode ser. Xa o topaba feito, entón, para que me vou a molestar en facelo, porque estes son raíces. Entón, só tiña que facer os retoques. Estas son as raíces, estas son as polas que suben para arriba. Só tuve que facer un retoque e poñelo aí. E aqueles igual e todo. Bueno, e outros que queimei, que xa non me cabían. E logo se me deu tamén por a pintura, por facer este detalle. Algún día que viña así un pouco, que non tiña ganas de dormir, viña a tomar uns viños, pois de noite me poñía a facer estas cousas, me salía así. Pero agora fago en calquer momento que queira. Agora como xa estou libre de... Cando tiña obligacións, tiña unha empresa, había que atender e tiña pouco tempo para isto. Agora si estou máis libre, aunque agora xa non podo facer. Agora me dedico máis a eses, o esculpido en escaiola.